Entonces moitos pensamos que María Raimonda é de Meilán e non é de Meilán. Ou seja, non ten nada que ver con Meilán. No, ao mellor ninguén máis que a min tiña esta dúbida, pero por se acaso alguén pudese tela, que as que bueno, hai aí nesa arcilla tedes unhas tedes uns pins como este, que fan referencia, creo que é a última obra de María. A alternativa está aquí, de que logo diremos alguna cousa, e ben, digo que están aí os pins que podeis coller se vos apetece. Ben, entonces eu como quería empezar falando de Meilán, xa non sei que por onde empezar. Bueno, vou dicir alguna cousa, tú me dirás se a ti non a ti. Gústache fotografía? Sí. Bueno, alguna cousa. Bueno, e por suposto, e isto ese que non invento, gústache os cans. Sí, vale. Entre outros. Bueno, o dos cans, supoño que se sabe todo o mundo, ¿no? A anécdota da presentación, cando saiu a súa obra en vías de extinción, ¿no? E o premio que había de un lote de libros para a xente que levase fotos de cans, non é? Sí. Ben, repito, de Meilán non vale, o sea que nada. Isto, a ver, así falando de cousas menos importantes, xa. Bueno, algúns como a min, e sei que como a moitos dos que estades aí, estamos preocupados, estades preocupados, porque observamos o avance da barbarie, verdad? Esta palabra que utilizamos ás veces, este triunfo da insensibilidade, que claro, desemboca no inhumano, como estamos observando, ¿no? Isto adopta moi diversas caras, das que María, precisamente, algunha delas, ou varias, ten bastante traballadas, ¿no? De todas as maneiras, eu quería citar algún contido dun libro que aún non lín, que promete moito e que me comprometo a ler xa, que a última obra, como digo, a alternativa está aquí. E entón, nesa obra, bueno, dice: en momentos nos que a desesperanza vai da manda a situación, compre revisar os nosos puntos de partida, as nosas perspectivas e alianzas. En momentos nos que se busca unha saída, unha solución e un punto e final ás malas noticias colectivas, é hora de deixar os lugares trillados e buscar as alternativas noutros que ata de agora non estaban nin na liña do horizonte. A alternativa está aquí, parte dese afán de buscar as solucións onde xa se atopan, principalmente na nosa man e sobre todo na man das mulleres do sur, que dende longo tempo traballan a leira do común, fronte aos grandes discursos moitas veces repetidos. A alternativa está aquí, lévanos polos lugares e estrategias do día a día, pola necesidade de cambiar a ollada, arrastrándonos coa forza dos argumentos e das experiencias, o traballo no colectivo e dende o individual, para transformar e transformarnos. Ben, estas son, como digo, pues eso, unha referencia á súa obra, á súa esta última obra. Bueno, o que hai que decir, pois, que María Raimóndez naceu en Lugo no ano 75, que, bueno, é traductora, escritora, que cultiva tanto narrativa como poesía, como teatro, como ensayo, precisamente, que escribe desde 6 anos, que empezou publicando a súa primeira obra no 2002, polo que dice a biografía Moda Galega, que foi gañadora de varios premios, como Rúa Nova, Minerva, que colaborou co Son das Buguinas, e, bueno, o libro WWD, Solidarios, estes son das Buguinas. Colaborou con artigos de opinión na plataforma Digital Vieiros e no periódico Nosa Terra. Ademais, forma parte do grupo de investigación Feminario de Investigación, Feminismos e Resistencias, Teorías e Prácticas, da Universidade de Vigo, onde realizou unha tese sobre a interacción do feminismo, poscolonialismo e traducción. Todo o mundo sabe que é tamén fundadora da Organización de Cooperación Internacional implicadas no desenvolvemento, da que foi presidenta ata 2013, a máis de fundadora da Asociación Galega de Profesionais da Traducción e da Interpretación, sendo ela mesma traductora, xa dixemos, e intérprete de profesión. En relación con este aspecto da cooperación, que é moi importante na vida de María, pois eso, que leva desde o ano 1994 traballando no campo da cooperación e desenvolvemento. Comezou o seu traballo como voluntaria en Karnataka, India, máis adiante no 98, e tras adquirir contactos e experiencia de traballo con organizacións locais, fundou Implicada no Desenvolvemento,
que decimos que é unha organización que entende a pobreza como unha cuestión política na que se vinculan o neocolonialismo, o patriarcado e o capitalismo. Así de traballado, como decimos, en Karnataka, Andhra Pradesh e, sobre todo, en Tamil Nadu, India. E tamén en Addis Abeba, na región del North Wolo, en Etiopía. O seu traballo teórico alrededor dos temas relativos á cooperación está estreitamente vinculado co seu traballo de activismo feminista e poscolonial, algo que levou a impartir diferentes conferencias en eventos como o Mundos de Mulleres, Madrid 2008, ou na conferencia Transnational Feminism Frankfurt 2010, ademais de impartir innumerables cursos e conferencias en Galicia e Tamil Nadu. No eido dos feminismos ten participado igualmente en numerosos proxectos, tanto de teoría como de activismo, dende a reclamación da entrada das mulleres na Real Academia Galega a través da iniciativa O Xogo das Cadeiras, ata o apoio á asociación Nos Mesmas, de mulleres bisexuais e lesbianas. Bueno, volvo de antes, non? Non sei se a alternativa, ou mellor, a conexión das alternativas a través dos feminismos nos vai axudar a facer fronte á barbarie que nos ameaza. Teño un problema de... Tú que dís? Eu creo que sí. Toma tempo. Ben, pues con esta pregunta no aire, a verdade é que teño un desafío bastante importante agora para respondela, pero vou intentar facela nos próximos minutos. Antes de nada, quero, por suposto, dar as grazas polo convite e tamén a vos por estardes aquí este luns. As 8 da tarde, que seguramente pues, tiñades tamén oportunidade de dar un paseo e de agradecer que nos reunamos para reflexionar, ¿no? Eu vou dar simplemente algunhas ideas precisamente con ese objetivo de reflexionar e de establecer un debate que se derivan sobre todo do traballo, como comentaba xa antes, recollido en dous libros, un Alternativa está aquí, este último ensayo, e tamén Feminismos, que é unha obra que escribín en colaboración con Olga Castro. Para ver un pouquiño pois, de que falamos cando estamos falando de alternativas e, sobre todo, de que falamos cando facemos dende unha posición feminista. Creo que nos tempos que corren de barbarie, como dicías ti, ás veces unha ten a sensación de que as alternativas que se nos dan pois son un pouco este concepto capitalista de elixir entre distintas marcas de yogur, non? Que todo acaba sendo un pouco parecido e que as escollas que temos están bastante limitadas polo espazo no que nos movemos. E tamén hai outra versión de quen pensa que non hai alternativa de ningún tipo, é dicir, que isto vai mal e vai ir a peor sen remisión, non? Ben, a pregunta que a mí me suscita esta situación, ou que suscitou tamén a escrita de Alternativa está aquí, é se realmente, cando falamos de alternativas, estamos mirando nos lugares axeitados. É dicir, se, como víamos antes os yogures, estamos mirando nada máis os yogures ou estamos mirando a outras cousas que están, pero que non se ven. A cuestión pola que non se ven ten moito que ver co discurso e co imaginario, que ás veces actúa, pois como lle pasa esta pequena, como unha especie de venda que non nos permite realmente acceder ás alternativas que sí están aí, pero que non aparecen nos medios de comunicación de forma maioritaria, que é unha das vendas máis importantes que temos, non? O de funil polo que miramos o mundo. E tamén, pois, parten eses textos e esta presentación da pregunta, ou as mulleres, onde están, non? As mulleres nesas alternativas e mesmo no discurso. Están nesas imaxes que saen cando metemos en Google imaxes mulleres, este é un exercicio que eu fago moitas veces, que creo que é moi revelador, poñer unha palabra no Google e ver que imaxes saen asociadas a esa palabra, non? Se introducimos mulleres, pois vedes aí o que aparece, non? Son estas as mulleres, son estas as mulleres que hai, as que existen, ou as que non están, non? A esta imaxe de reunión de empresarios, pois onde están as mulleres, non? Neses espazos, nos espazos do público. Onde están as mulleres tamén no discurso, parece que na actualidade estamos regresando ao discurso de, como di esta imaxe, non? Que ben, podo parir e ademais cambiar cueiros, non? Como, digamos, ideal e obxectivo. Ou as mulleres estamos noutros espazos que non vemos, non? As mulleres activas e críticas.
Moitas veces, cando falamos de alternativas, pensamos en movementos alternativos, no altermundismo, nos movementos sociais, pensamos que xa por defecto, digamos, integran, non, as mulleres e que formamos parte deles. Pero en realidade, como di esta pintada de forma moi elocuente, o certo é que todos os movementos sociais que non parten dos propios feminismos seguen moitas veces utilizando os mesmos patróns nos que as mulleres seguen sen estar, non? Seguen estando pois ou ben ausentes, igual que poden estar nas asociacións de empresarios, ou poden estar na casa, non, facendo eses labores, digamos, de apoio ás causas. Isto tamén é moi, moi típico. Todo isto invisibiliza, non, que as mulleres sí estamos na transformación social, pero seguramente de forma diferente que do que vou falar a continuación, non? No caso dos movimentos sociais, para min é especialmente preocupante, porque moitas veces o que se dá é unha apropiación dos coñecementos. Eu son bastante crítica con certos movimentos como, por exemplo, o decrecemento, non como idea, que sí que comparto, pero como discurso, sí que me resulta moitas veces pues desagradable por o feito de que é un discurso promovido por homes, no que as mulleres non están nunca recoñecidas, a pesar de que a maioría das teses que defenden parten do traballo e das experiencias das mulleres do sur. É como cando falamos de Gandhi, non, que é unha imaxe pois moi coñecida, pero ignoramos que el mesmo recoñeceu dende o principio que a resistencia pacífica aprendera da súa muller. El é o coñecido, a muller ninguén sabe dela, non? O mesmo pasa co movemento dos dereitos civis, non? Coñecemos a Martin Luther King, pero non coñecemos a muller negra que se negou a sentar, bueno, agora é máis coñecida, non? Pero inicialmente, pois, a figura era Martin Luther King e non Rosa Parks, que foi a muller que se negou a sentar nos asentos para os negros, non? Entón, moitas veces o que se dá nos movementos sociais, por chamarles un termo global, esa apropiación, esa invisibilización do traballo das mulleres críticas que están integradas nos feminismos, e tamén un esquecemento, por exemplo, nos movimentos de esquerdas, nos movimentos sindicais, é moi habitual traballar no eido productivo, non? Conceptualizar o traballo como traballo remunerado, esquecendo que tamén hai un eido reproductivo no que maioritariamente están as mulleres, e que as estruturas de xénero tamén funcionan pois dende a clase social ou dende outro tipo de parámetros, non? As mulleres está claro que estamos ofrecendo alternativas, estamos pois tanto nas rúas, as mulleres críticas que traballamos dentro dos feminismos, estamos facendo a práctica do día a día, non? Antes de seguir falando, quero explicar un pouco que os feminismos, e despois me explicarei por que falo en plural tamén, non? Porque creo que vivimos nesto, volvendo a imaxe da nena co pano nos ollos, creo que a sociedade na que nos atopamos ten unha gran capacidade para crear imaxes, non? Ou máis ben sombras ou caricaturas do que é o movemento de cambio social, de transformación social máis importante da historia da humanidade, tan importante que conseguiu que o 50% da poboación do mundo tivese acceso aos dereitos básicos, non? Iso son os feminismos, é un pensamento crítico sobre a desigualdade, sobre o poder, que actúa a todos os niveis, que promove non só un pensamento teórico, senón que este sempre está afianzado nunha práctica, digamos, alimentado nunha práctica de acción política global, non? Como vedes aí, pues, se procura analizar e transformar todas as esferas da vida, non só algunhas, como pasa con outros movimentos sociais, que son sempre parciais, non van, digamos, mirando parcelas illadas. Dende os feminismos, como dicía, un dos aspectos máis importantes de alternativa, que moitas veces está escurecido polos discursos das revolucións, e bueno, os discursos, digamos, da idea da alternativa patriarcal, ten que ver coa transformación do diario e do común, coa transformación do discurso, a transformación do imaginario, é dicir, como se conceptualiza as mulleres, e despois falarei ademais das distintas mulleres. Por exemplo, pois podemos lo ver dunha forma moi evidente en como se conceptualiza a violencia de xénero, é dicir, para as españolas e os españois hai un gran problema que é o paro, pero o feito de que levemos 37 mulleres asasinadas, 5 delas en Galicia, é dicir, unha por mes,
non se considera unha prioridade de importancia pública, non? Bueno, pues, digamos que os feminismos buscan transformar as prioridades do discurso. Tamén no seu traballo, só mencionei tres aspectos, porque lóxicamente os feminismos analizan todo, dende o coñecemento ata as prácticas ás veces máis cotiás. Creo que é fundamental a análise do consumo, tamén por unha banda a crítica a conceptualización das mulleres como consumidoras, non? Somos digamos, a sociedade patriarcal conceptualízanos como consumidoras, somos nós, polo papel social que se nos atribúe, as que temos que mercar, as que mercamos a roupa, os alimentos, etc., etc., e, bueno, os impactos que isto ten a moitos outros niveis. Tamén analizan os feminismos a organización do traballo, como dicía antes, pois as economistas feministas foron as primeiras en dicir que o traballo non remunerado tamén era traballo, e que se o contabilizásemos, pois, claro, a visión das economías mundiais cambiaría moito. Isto é algo que a mellor nos parece un pouco abstracto, pero se o vemos dende o punto de vista da conceptualización da pobreza e das políticas que se poñen en marcha para erradicar a pobreza, tema que, por certo, afecta a dous tercios da humanidade, quero dicir, non é algo, digamos, irrelevante, pois ata aí moi poucos anos, ata aí un par de décadas, que, como dicía, as feministas, as economistas empezaron a traballar este tema, a pobreza conceptualizábase polos ingresos do fogar, e o fogar víase, como din elas, como unha caixa negra. Ninguén se paraba a reflexionar que dentro dun fogar o acceso aos ingresos de homes e mulleres era moi desigual, e que, bueno, pues todo iso estaba dando unha imaxe, digamos, distorsionada, porque non se realizaban análises de xénero sobre o traballo, non? Igualmente, pues, a sobrecarga laboral que teñen e que temos as mulleres en xeral. Tamén a reflexión sobre o medio, non? Pois, falase moito do ecofeminismo ou do feminismo ecoloxista, das visións que as feministas foron deitando sobre a nosa relación con o medio natural, o impacto que ten o consumo nos recursos e tamén nos dereitos laborais, non? Das outras. Unha área, como dicía antes, que adoita quedar fora da maioría dos movimentos sociais non feministas, é dicir, patriarcais, son a área dos afectos, por exemplo, das relacións de poder interpersoais, iso que ao final leva a violencia de xénero, non? As ideas do amor romántico, o espazo da non remunerado, como xa comentei, e tamén o corpo. Son temas que fora dos feminismos case nunca se teorizan ou case nunca se analizan como espazos onde son necesarias as transformacións de forma moi urxente. Porque, como xa dicía, pois, algúns dos problemas máis importantes que podemos atopar como sociedade teñen moito que ver con eses espazos do privado. Cando falo de feminismos como alternativa, se falo en plural, falo dende a posición, hai xente que cando coñece o feminismo, non? Bueno, xente que ten algunha idea sobre feminismo adoita coñecer o feminismo occidental, e se falamos de feminismos adoita pensar que hai dous feminismos, hai o feminismo da igualdade, non? E o feminismo da diferenza, que son, digamos, os que trascenderon un pouco a nivel social. Pero no meu caso, así como recollimos Olga Castro Maiseu nese volumen Feminismos, cando falamos en plural, referímonos a que os feminismos non son un dogma, é dicir, son unha serie de pensamentos e de prácticas moi diversas. E ese plural é moi importante, sobre todo, se temos en conta as críticas que as feministas dos países en vías de desenvolvemento, as feministas poscoloniais ou feministas do sur, fixeron o establecemento dun feminismo occidental que tamén se formulou como un, digamos, un discurso hexemónico. As feministas do sur, e creo que esta viñeta amosa moi ben esa contradición ou ese problema, non? Vedes esa muller que vai en bikini e observa a muller que vai con burka dicindo, cuberta ata os ollos, pero que cultura tan machista, non? E tan cruel. E a outra muller está observando e dice, pero esta muller non leva nada tapado menos os ollos, que cultura tan machista e tan cruel. Entón, ese plural de feminismos o que dá a entender é que hai distintas posicións, distintas estrategias, dependendo de en que sociedade nos atopemos, pero sobre todo
que as interaccións entre os patriarcados, é dicir, a maneira en que as mulleres son discriminadas dentro das sociedades, ten moito máis de semellante que de diferente, non? Ainda que as apariencias poidan ser outras, non? Como vemos nesta viñeta, podemos parecer que é totalmente distinto pois cunha muller ande medio en cirolas para a rúa e outra que teña que ir tapada. Nos dous casos son as expectativas desa sociedade as que están provocando eses comportamentos, non? E as dúas parten pois dunha visión patriarcal, neste caso, do corpo das mulleres. Eses feminismos en plural tamén destacan que dentro das mulleres non todas as mulleres son iguais, é evidente, e que é moi importante ter en conta as diferenzas de clase, de orientación sexual, de procedencia, de lingua, etc. E falar sempre dende a posición que unha ocupa, tendo en conta, pois, no meu caso, son unha muller branca, occidental, e, lóxicamente, o meu discurso ten que ser, polo menos, respetuoso e escoitar o que teñen que dicir as mulleres do sur, que en moitos casos son as que reciben, digamos, o resultado das nosas accións diarias, non? Que estamos creando a pobreza a través delas. Eses feminismos en plural tamén teñen como poder enfatizar a interconexión, como dicía antes, das explotacións. Moitas veces non nos damos conta ata que punto o noso discurso tan extendido de pensar que as mulleres occidentais estamos moi liberadas e que son só esas que van en burca, non? Que as que viven en sociedades patriarcais, pois o que fai é realmente afianzar os discursos fundamentalistas das súas propias sociedades como contraposición ao discurso que nos transmitimos de superioridade, non? Entón, ese falar en plural dos feminismos indica tamén un análise desas conexións e tamén unha posibilidade de alianzas, non? Para dar algúns exemplos de como os feminismos foron construindo alternativas, tanto a nivel local como a nivel internacional, sobre todo, teño que falar pois un pouco do que partía nun primeiro momento, de buscar as alternativas noutros lugares, non nos lugares que xa son coñecidos, non esa mesa andel de yogures. Unha das alternativas que o tema de buscar noutros lugares ten que ver con buscar no sur, por exemplo. A nosa educación, digamos, colonial, moitas veces non nos permite ver, por exemplo, que as políticas que agora se aplican nas nosas sociedades, políticas de recortes, de reducción de dereitos, son as políticas que os países occidentais le van impoñendo e aplicando nos países en vías de desenvolvemento décadas. Isto, aparte de ternos que levar a unha reflexión, eu creo, importante sobre a nosa connivencia con ese estado das cousas, tamén nos debe levar a pensar que neses países teñen moita máis experiencia en xestionar o efecto desas políticas e en opoñerse a elas. Entón, é unha especie de círculo vicioso, como partimos de que non somos, porque esta é a mentalidade, non? Que temos cara ao sur, non somos sempre as que vamos, as que ensinamos, as que vivimos en sociedades desenvolvidas e avanzadas, pois esa mentalidade fai moitas veces que non vexamos sequera cal é o traballo que outras fixeron ou están facendo para sair destes círculos, non? De marginalidade creada ou de pobreza ou de recortes de dereitos, non? Bueno, poño como exemplo os grupos de axuda mutua, que non vou explicar agora o que son. A alternativa está aquí, está contado de unha forma bastante minuciosa, prefiro deixalo para o debate porque así temos xa fíos dos que tirar. En calquera caso, unha metodoloxía desenvolvida por unha organización da India, do sur da India, para a participación política das mulleres e para a súa autosuficiencia económica e apoio social, non? Pero podemos mencionar moitos outros exemplos que amosan que os feminismos son un lugar de alternativas que xa deu moitos froitos. O que pasa é que, como dicía antes, ás veces non están visibilizados. Un dos froitos máis importantes para min dese traballo conxunto dos feminismos ten que ver coa conceptualización da violencia de xénero como violación dos dereitos humanos. Esta cuestión que parece moi abstracta, bueno, puxen aí ese nome porque é unha das teóricas que máis estudiou este asunto, Jutta Joachim, pode parecer, dicía, esta cuestión un pouco abstracta,
Pero en realidade temos que pensar que esta conceptualización da que falo é unha conceptualización de dereito, é dicir, a nivel internacional a violencia de xénero está conceptualizada como unha violación dos dereitos humanos. Iso quere dicir que as medidas de intervención, polo menos a nivel teórico, teñen un rango de, digamos, de autoridade ou de importancia maior que con outro tipo de crimes, non? Ben, esta consideración legal non foi algo casual, senón que foi o resultado da alianza de centos de miles de mulleres a través dos seus colectivos organizados que dende o norte e o sur, dende multitude de países, foron capaces de presionar nas distintas institucións e sobre todo nas Nacións Unidas para que se dese este recoñecemento. Igualmente, ese tipo de traballo pois, tivo efectos moi importantes como o recoñecemento das violacións ou da violencia sexual como crimes de guerra. E xa digo que estas cousas que nos poden parecer abstractas teñen despois unha importancia moi tanxible na vida das mulleres. Tan tanxible como que estes ministerios de igualdade que en algún momento tivemos e que na maioría dos países en vías de desenvolvemento que nos parecen tan atrasados seguen tendo, teño que insistir nisto, pois son o resultado dese traballo de presión das mulleres de distintos países ás Nacións Unidas. É dicir, moitas veces son estas instancias internacionais ou supranacionais as que dan un marco que despois os estados van aplicando, porque asinan convenios ou convencións que obrigan, non, a crear estas instancias. Todo iso, como ben sabemos, calquera tipo de dereito nunca é un presente que se faga, sino que é o resultado dun traballo. Tamén está, pois, nese traballo de alianzas, como dicía antes, a centralidade dos corpos no debate. Por exemplo, a saúde reproductiva sexual, que no noso país está agora precisamente en tempos de ameaza, non? Coa reforma da lei do aborto. Pois, hai unhos días lía un artigo no que se falaba de que as feministas nicaragüenses se manifestaran en contra da lei de Gallardón. Podemos pensar, pero alguén lles preguntaba, non? Pero por que vos manifestades se no vosso país ni sequera hai dereito ao aborto de ningún tipo, non? Elas creo que era moi significativa a contestación porque iso puramente a conciencia feminista en plural non chega que a miña situación estea ben, senón que o obxectivo dos feminismos é sempre a consecución dos dereitos en todos os lugares. O cal quere dicir que calquera retroceso afectanos a todas. E creo que isto é algo que outros movimentos sociais non teñen tan claro, non? O que permite tamén esa creación de alianzas, recoñecer que calquera violación dos dereitos das mulleres non é algo particular do lugar onde acontece, senón que nos está acontecendo a todas e que hai unha vinculación que nos fai que nos movamos todas xuntas, non? Como dicía antes tamén, pois outro éxito das alianzas dos feminismos é o recoñecemento dos traballos non remunerados, do que xa falei antes, e tamén os traballos pola paz, non? Que, bueno, pois neste momento temos en Europa un conflito armado, bueno, parecíanos que despois da Guerra dos Balcáns era algo como inimaginable, e temos pois aí moi preto de nós novamente un conflito armado, non? E moitas veces esquecemos pois os traballos que fan as mulleres durante os períodos de guerra para manter a paz e sobre todo despois. O éxito dos feminismos neste caso é traballar precisamente neses movimentos, moitas veces de alianzas entre as mulleres de grupos que están extindidos ou que están en situación de guerra, e tamén todo o traballo que se fai nos procesos de paz para que as mulleres poidan participar, e que fixo que en algúns países, como por exemplo Ruanda, ben coñecido polo xenocidio, Ruanda é o país do mundo onde hai máis mulleres no Parlamento. E isto débese á integración das mulleres ou á participación das mulleres no proceso de paz posterior ao xenocidio. Ese é un traballo tamén que se fai, como dicía, a través das alianzas e a través do traballo en común. Pero para que todo isto sexa posible, creo que falta unha diapositiva. Ben, quería falar, non sei por que non aparece a diapositiva, a ver se está fora de sitio, si, está máis adiante. Ben, dentro deste marco, quería falar brevemente tamén
do campo da cooperación ao desenvolvemento como parte dese continuum do traballo feminista, do traballo das alianzas, non? Antes de falar diso, teño que explicar un pouco ou poñer algúns peros o tema da cooperación ao desenvolvemento, porque para min hai dous tipos de cooperación ao desenvolvemento, a que eu chamo, ou a que se chama cooperación ao desenvolvemento tradicional, eu prefiro chamarle patriarcal, e a cooperación ao desenvolvemento feminista e crítica. Vou falar un poquinho da cooperación ao desenvolvemento tradicional para que poidamos entender en que consiste a crítica, non? A cooperación ao desenvolvemento, como saberedes, pois é un sistema, non, que se puxo en marcha a partir da fin da Segunda Guerra Mundial. Os países ricos supostamente decidiron que, bueno, pues, que había que compensar, digamos, non, os países en vías de desenvolvemento, e estableceron unha serie de mecanismos que foron pasando por distintas evolucións e distintas maneiras de pensar para, digamos, pular por eses países, non, para que eses países saísen adiante. O problema é que dende un principio o sistema de cooperación internacional seguiu establecido sobre as bases da propia colonización, é dicir, os países ricos seguían partindo do mesmo imaginario, é dicir, eran eles os que tiñan que ir salvar estes outros países, partían tamén do feito de seguir mantendo as relacións coloniais, aínda a día de hoxe, pois o Estado español e as empresas españolas campan por Latinoamérica con total tranquilidade e seguen pois na mesma mentalidade, non? Que tiñan durante a colonización en moitos casos. Entón era unha maneira, o sistema de cooperación tamén foi unha maneira de prolongar con outra, digamos, outra imaxe ou outro aspecto superficial, prolongar esas relacións que estaban aí dende a colonización, porque tampouco creo que a ninguén se lle escapa que a fin da Segunda Guerra Mundial tamén comezou o período de descolonización ou de independencia dos países anteriormente colonizados, non? Entón había que artellar algún tipo de mecanismo para que eses países non se desbandasen, non? E con moito máis peso aínda despois durante a Guerra Fría, non, onde andaban entre os Estados Unidos e a Unión Soviética pois intentando rabuñar, non, países para un lado ou para outro. A cooperación ao desenvolvemento nace xa, como digo, pois fanada, non, por estas ideas, pero se nos achegamos á época actual, vemos que aínda continúa tanto na súa versión oficial, non, a cooperación que fan os gobernos ou que facían, porque o Estado español pois xa decidiu que total para qué, entón leva pois con un período de erradicación das políticas de cooperación dende a chegada ao poder do Partido Popular, e en Galicia, pois, dende a chegada ao goberno Feijó en retroceso permanente, non? Tanto das contías como doutros aspectos xa máis de fiar fino. En calquera caso, aparte do que é a cooperación a nivel institucional, a nivel dos gobernos, hai outra parte da cooperación que son as organizacións non gobernamentais, é dicir, supostamente as entidades da sociedade civil, as que integramos persoas como a vos ou como a min, non? A cuestión é que estas entidades, por desgracia, na maior parte dos casos, continúan coa mesma mentalidade. Vemos que nestes tempos de suposta crise, eu sempre poño aspas na crise, non por quitar de importancia o que vivimos, sino por poñer énfase en que, como dicía antes, 1.200 millóns de persoas que pasan fame non é unha crise, pero cando chega a nosa porta, sí, non? Bueno, aí creo que tamén temos que pararnos a reflexionar. Como dicía, nos tempos de crise na nosa sociedade, o que comprobamos inmediatamente é que o concepto de cooperación existente é o que eu chamo dar do que nos sobra. É dicir, non se entende a cooperación como un acto de colaboración con outros povos, ou de xustiza, ou de erradicación da pobreza, sino que, bueno, cando había cartos, pois éramos persoas xenerosas, dábamos, pero en ningún momento pois nos parábamos a pensar en outras cuestións. Isto sería, digamos, o esquema da cooperación ou desenvolvemento tradicional, e de aí que moitas ONGs de cooperación ou desenvolvemento entrasen en crise, tamén coa crise, ou perder os seus apoios económicos, se tivesen que entrar en procesos de facer eres, etc., etc., non?
Outro aspecto tamén que ten que ver cos países en vías de desenvolvemento, esta cooperación tradicional, ten que ver co impacto das políticas, digamos, establecidas polos países ricos nos propios países en vías de desenvolvemento. Aquí habería moitísimos exemplos que dar. Eu no libro da Alternativa menciono un que bueno, me tocou bastante de preto por unha organización coa que traballamos en Tamil Nadu, que tiña que ver cos programas de prevención da sida e como de repente pasaron as organizacións dos países do sur, primeiro tiñan, o sea, claro, maneira de comprobar, de controlalas, dando fondos só para certo tipo de cousas, ¿no? Un control, digamos, económico. Bueno, pois pasaron estas organizacións que traballaban o tema da prevención do VIH, pasaron de ter que estar facendo demostracións de uso de preservativo, de promoción do preservativo, sexo seguro, etc., a ter que promover a abstinencia. Por qué? Porque entrou George Bush no goberno dos Estados Unidos. Entón, houve unha serie de, ou por exemplo, pois non impedir que as organizacións falen de temas de relacionados cos dereitos reproductivos e sexuais, etc., non? Entón, moitas veces este tipo de políticas de cooperación ou desenvolvemento, sexa a nivel gobernamental ou sexa a través de organizacións de cooperación que eu chamo tradicionais, non? Que son as que teñen os seus anuncios e todo isto por aquí polas nosas cidades, polas nosas televisións e radios, pois moitas veces o que foron provocando foron este tipo de situacións, non? Igual acontece con moitos proxectos que se fixeron pois de tipo agrícola, nos que se introduciron tecnoloxías que non funcionan, plagas, cultivos transxénicos, etc. É dicir, hai un longo, como dicía, un grande habano de exemplos. E un dos que máis se menciona dentro da crítica feminista é, por exemplo, a desactivación dos movimentos feministas en Latinoamérica, que foron movimentos sempre moi vizosos e moi fortes, pero que coa chegada desta política de cooperación ao desenvolvemento, pois foron moitas veces perdendo os seus propios obxectivos políticos e empezaron un proceso o que chaman as compañeras latinoamericanas de ONGización, é dicir, de convertirse en ONGs, prestadoras de servicios e perder os aspectos, digamos, máis de participación política e de acción política que tiñan os movimentos feministas nun inicio, non? Ben, ante este panorama, pois poderíamos pensar que o goberno de Feijóo e o goberno de Mariano Rajoy teñen razón e que todo isto da cooperación e desenvolvemento hai que desmantelalo porque non vale para nada, máis que para provocar desgracias. Pero o feito é que a cooperación ou desenvolvemento, ben entendida, a cooperación ou desenvolvemento feminista e crítica, é un dos espazos que ofrecen maiores posibilidades de acción, porque realmente as organizacións de cooperación ou desenvolvemento son o vínculo, ou deberían de ser o vínculo, entre as poboacións dos países do norte e as poboacións dos países en vías de desenvolvemento. Entón, teñen un potencial que non está sendo aproveitado para a transformación e para a reflexión. A cooperación e desenvolvemento que eu denomino feminista e crítica non se centra tanto en, bueno, lóxicamente xa parte de que non partimos de que non se centra en buscar a nosa caridade, senón buscar a nosa acción política, a nosa reflexión sobre nós mesmas e sobre o que facemos nas nosas sociedades, e basease primeiramente en reformular o discurso sobre as outras, como pensamos en nos mesmas, o que víamos antes na viñeta, non? Como nos conceptualizamos a nos mesmas e como conceptualizamos as outras. Tamén se centra en atopar as conexións entre as discriminacións. Por exemplo, mercar en Zara é a discriminación laboral ou a explotación laboral nos países en vías de desenvolvemento. É no espazo da cooperación ou desenvolvemento feminista e crítica onde temos que establecer esas relacións para que o consumo que se fai aquí deixe de ser explotador para as que están noutros lugares. Tamén fomentar o activismo dende a solidaridade feminista, que falarei agora en que consiste isto, a representación das mulleres como protagonistas, como coñecedoras e artífices. Se pensades, se tedes algún coñecemento de organizacións de cooperación ou desenvolvemento, é raro nas organizacións tradicionais que as mulleres falen. É dicir, bueno, pode haber unha foto dunha muller, non, nas publicidades ou nas informacións,
Moitas veces teñen tamén estes mecanismos de levar unha persoa famosa, non? Alguén de, bueno, pues, paga sol ou quen sexa, non? Vai a un país e entón esa persoa é a que fala, non? Unha persoa de aquí. Cando en realidade está rodeada esta persoa famosa de moitas mulleres ou homes que son as protagonistas dos seus procesos e que rara vez se lles dá a oportunidade de falar, non? Isto é algo máis amplo, tamén o vemos nos medios de comunicación. É habitual que, bueno, cando acontece algún tipo de catástrofe, que normalmente cando a xente de certos países aparece nas nosas televisións ou nos nosos medios de comunicación, cousa que xa nos debería dar que pensar, pois son persoas, xornalistas externos, quen están informando do que ali acontece, non? E rara vez escoitamos falar as persoas que están vivindo esa situación, o que opinan o que pensan, non? E bueno, nas organizacións de cooperación, que debería ser máis lóxico que falasen as e os protagonistas, pois aínda menos. E no caso das mulleres, pois novamente aínda máis escuridade, non? E moitas veces son representadas pois como vítimas, como inútiles, como, bueno, como persoas, digamos, un pouco moitas veces infantilizadas. Bueno, as formas de comunicar das organizacións tamén son políticas e son facer traballo contra a pobreza. E como dicía antes, xa falando da nosa sociedade, pero isto elevado a nivel internacional aínda máis importante, a reformulación das prioridades, é dicir, que as prioridades deixen de vir dos gobernos, dos nosos países e das empresas, das prioridades que teñen as empresas. Falaba antes do conflito en Ucrania, pois estamos vendo que ao final é máis importante que o gas chegue a Alemania que se mate xente, non? Bueno, pois isto levado aínda a outros espazos, pois ten tamén moito que ver coa cooperación ao desenvolvemento, a reformulación das prioridades da política internacional, non? Que, bueno, pois a través de moi diversos mecanismos están formuladas sempre polos países ricos e que precisamente por iso son ricos tamén, non? Rachar este discurso que dicía antes, este discurso entre nós e as outras, para o caso da cooperación ao desenvolvemento feminista é fundamental, porque vivimos en sociedades que permanentemente nos están transmitindo imaxes sobre as outras, sexe de forma activa ou de forma pasiva. Vou poñer este exemplo porque, claro, é un país que me toca moi de preto e co que levo convivindo 20 anos. Cando sucederon sucedeu a violación en Delhi, non, dunha moza nun autobús, por algunha razón que me resulta difícil de discernir, os medios occidentais empezaron a retransmitir, non, esta cuestión, como se aquí non houvese violacións e como se fose a única violación que houve na India, non? O sea, foi un fenómeno un pouco extraño que aínda non logro entender por qué ese caso ou esa situación foi tan visible nos nosos países e por que non outras, non? A raíz de aí empezou a sair todo un discurso colonial sobre a India, non? Sobre as mulleres sumisas, todo isto que levamos pois, dende aí xa casi un par de séculos, non? Deglutindo como occidentais, de ver sempre as mulleres indias como sumisas, un pouco, bueno, abnegado, unhas mulleres abnegadas, etcétera. E a isto, pois, engadíase esta frase, de feito empezaron a sair enquisas de repente por todas partes e estudos que dicían que a India é o peor país para as mulleres, non? Que era, bueno, unha cousa tremenda. En ningún momento se visibilizaron, por exemplo, se visibilizou que a India é un dos países do mundo onde o movimento feminista máis forte e onde as feministas conseguen cambios legislativos de maneira moi eficaz. De feito, elas instrumentalizan de forma moi inteligente estes algúns casos, como foi este de Delhi, non? Porque confluían unha serie de cuestións que aquí non se nos fixeron visibles, cuestións de clase social, cuestións de acceso das mulleres á educación, esta moza era unha rapaza universitaria, o uso do espazo público, tamén un tema complicado para as mulleres en todos os países, é dicir, estar no espazo público pola noite nun autobús, etcétera. Ben, elas foron capaces de mobilizar a cidadanía ao redor disto para transformar a lei, para cambiar a lei. Iso, por suposto, aquí non se transmitiu, non? Só se transmitiu a imaxe que nos interesaba, que era, pues, un país terrible e pasan cousas tremendas.
O problema dese discurso é que ten outra cara, ademais. E é a cara de facernos pensar que nos vivimos nun mundo maravilloso e que son as outras as que viven en situacións de terribles, non? Mentre aquí pues, levamos unha vida fantástica. Claro, isto contrasta bastante cando vemos o mapa da violencia machista en Europa, que saiu recentemente, e que, bueno, pois se a India é o peor país para as mulleres, eu creo que hai todo o continente europeo non e que estea moito mellor, non? E tamén puxen aí esa foto porque en contraposición con esa imaxe, na India tamén é un país onde moitos homes son capaces de achegarse a aprender, a coñecer e analizar os seus papéis de xénero. Este é un traballo que facemos en Implicadas no Desenvolvemento con PDI, coa organización coa que traballamos no sur da India. Facemos campañas de sensibilización e de formación de xénero para homes. A min faltame ver unha en Galicia na que vayan 40, 50 ou 60 homes voluntariamente por interese propio. Bueno, pois son estes homes tamén de clase baixa e de barrios ou de aldeas pobres, non? Estas cousas non se visibilizan porque se se visibilizan empezaríamos a ver cales son tamén as conexións entre nós e as outras, non? E como a creación do discurso está tamén tendo unha incidencia na súa situación. Quería volver ao tema da solidaridade feminista porque creo que un piar fundamental do traballo de cooperación no desenvolvemento crítico é feminista. Este é un termo que tomo de Chanda Talpa de Mohanty, que é unha teórica que se dedicou a analizar esas interaccións que dicía do discurso do discurso que se crea en Occidente sobre as outras. Ela escribiu dos artigos, un que se chama Baixo a mirada occidental, no que criticaba moito as maneiras de representar as mulleres do sur en distintos discursos, entre eles o das organizacións na cooperación ou desenvolvemento. Pero 10 anos despois escribiu unha revisión dese artigo no que dicía que era máis importante que nunca buscar as alianzas, pero que esas alianzas non podían ser de calquera maneira, non? Que nun momento de tal convulsión na que o capitalismo está creando desigualdade e marxinación en todos os lugares, que era máis urxente que nunca traballar en alianza. Pero, como ela defendía, esas alianzas teñen que partir desto que ela chama solidaridade feminista, non? E que ela define, como tedes aí, desta maneira. Este enfoque da solidaridade feminista require un entendemento dos determinantes históricos e de experiencia e das diferenzas nas vidas das mulleres, así como un entendemento das conexións históricas e de experiencia entre mulleres de diferentes comunidades nacionais, raciais e culturais. Ben, o que isto quere dicir é que para poder traballar as unhas coas outras, temos que recoñecer e saber quen somos e de que historias partimos. É dicir, malamente unha muller occidental pode interpretar, por exemplo, para volver ao exemplo de antes, a cuestión das violacións na India que tanto se publicitou, sen coñecer o contexto dese país e sen escoitar o contexto que as propias feministas dese país explican, coa súa diversidade, porque claro, dentro de cada país hai moitas diferenzas, como ela di, pues, de comunidades nacionais, raciais, culturais, de clase, etc. ¿No? Entón, ela parte dun concepto de solidariedade que é bastante distinto ao concepto de solidariedade que manexamos moitas veces a nivel xeral, non? E que parte de recoñecer a outra nas súas circunstancias, pero tamén de recoñecerte a ti nas túas, e de recoñecer, por exemplo, que nos temos sempre unha carga de discurso colonial que levamos con nós dende que nos educan, dende que entramos na escola e empezamos a absorber unha gran cantidade de imaxes e de información sobre as outras, non? E que ata que non adoptemos unha posición crítica con a nosa propia aprendizaxe, non? Colonial, como occidentais, é moi difícil que nos vayamos a chegar e coñecer, non? Ese contexto de eses determinantes históricos e de experiencia. Por exemplo, nese tema das violacións da India ou de outras situacións que se poden dar no país, rara vez se fala de como a colonización tivo un impacto fundamental na creación do ideario patriarcal da India na actualidade. Entón, todo ese tipo de cousas é importante coñecelas para poder establecer alianzas coas outras, non? Para exemplificar un pouco estas ideas, digamos, máis teóricas do que é pois, a cooperación ou desenvolvemento feminista crítica,
Pois teño que mencionar por forza o traballo de implicadas no desenvolvemento. Non vou agora explicar a organización en gran detalle. Como xa se comentou, pois é unha organización que fundamos no ano 98 e que parte precisamente destas ideas que veño de explicar, non? E que se materializa de forma moi concreta en, bueno, pois nas accións que realizamos, non? Por unha banda, cando falamos de alterar o imaginario, que pode ser algo que soe un pouco abstracto, pois no traballo de implicadas esta cuestión materialízase de formas moi concretas. Unha delas, por exemplo, é ter en conta sempre a diversidade de voces, é dicir, en implicadas non só falan as mulleres dos suburbios de Trichi, de comunidades empobrecidas, senón que tamén falan as poetas tamiles ou de Etiopía que participan en proxectos de colaboración con poetas galegas e que, bueno, dos cales se derivaron dous libros e varias colaboracións máis de obradoiros de escrita, etc. Ou tamén, por exemplo, a relación que se estableceu entre bailarinas de danza contemporánea de Etiopía e os grupos de danza contemporánea en Galicia. Por que son importantes estas cuestións? Pois porque, como dicía, volvendo ao tema que explicaba Mohanty, as mulleres son diversas en todos os lugares, polo tanto, a cooperación é tamén abrir portas a que esa diversidade sexa visible e a que haxa distintas voces, e non só unha voz de cada lugar, non? Igual que aquí non hai ninguén que fale en nome das mulleres galegas, porque somos moitas e moi distintas, pois, lóxicamente, nos países do sur tamén é necesario que as voces sexan diversas. Tamén nesta cuestión de alterar o imaginario ten que ver ao que comentei antes dos grupos de axuda mutua, desta metodoloxía que en implicadas entendemos como un coñecemento que hai que poñer en valor e utilizar tamén na nosa sociedade. Fixemos algunha experiencia piloto para poñer en marcha os grupos de axuda mutua no Concello de Teo e de Teo. É tamén unha maneira de alterar o imaginario buscar as alternativas no coñecemento das mulleres do sur. E tamén, bueno, desestabilizar os prexuízos existentes que ten moito que ver con isto que comentei antes dos libros, por exemplo, claro, as ideas que ou as voces das poetas tamiles, casi unha lee ese libro que se chamaba Nakam Benvidas, creo que pode desestabilizar a voz destas poetas, que son varias e cada unha ten a súa maneira de escribir e parte dunha maneira de ver as cousas diferentes, pero creo que todas elas desestabilizarían moito os prexuízos e as ideas preconcebidas que temos sobre a muller india ou as mulleres na India, non? Tamén facemos dende aí xa, creo que 3 anos, a unha escola feminista na que imos tratando cada ano pois, algún aspecto do traballo feminista en relación coa cooperación ou desenvolvemento e onde é habitual que participen compañeiras de países en vías de desenvolvemento. Outro aspecto principal do traballo de implicadas que enlaza con esta visión das alternativas que presentei ten que ver coa idea de que as raíces da pobreza están no norte, isto é algo que, bueno, moitas organizacións tamén defenden, polo menos cara ao público, pero no noso caso, isto significa que, como dicía antes, o que nos interesa non é a caridade, por suposto, senón a activación política, é dicir, a reflexión sobre as cousas que facemos no noso día a día e que teñen un impacto na vida das mulleres do sur. Mencionei antes o tema de Zara ou de Inditex, ¿no? Empresa ben coñecida por explotar mulleres e nenas noutros países e que explota porque a xente consome os seus produtos. Entón, como persoas que estamos nesta sociedade, temos tamén non só responsabilidades, senón tamén a posibilidade de transformar esa cuestión con actos do día a día, ¿no? Igualmente, pues, temas de consumo responsable, reduciendo o consumo, etc. E, pois, lóxicamente tamén no traballo que facemos coas organizacións do sur hai unha longa tradición nesa mentalidade colonial de que as organizacións do norte como xa comentaba antes, non, sobre Latinoamérica utilicen as organizacións do sur para aplicar programas que a elas lles parecen convenientes nos non traballamos así, traballamos o contrario as decisións parten das propias comunidades, das propias organizacións do sur e sempre son procesos compartidos entre as dúas partes, é dicir, todos estes proxectos dos que falaba antes
parten deses procesos de colaboración que van moito máis alá de facer proxectos de cooperación. E bueno, vou deixar aquí xa, porque vexo que son as 9, simplemente pues, con esta mensaxe de que as alternativas existen, o que pasa que hai que quitar a venda dos ollos, e o espazo tamén existe, polo menos un, de outros moitos, o que se precisan son máis, porque despois de todo o que acabo de dicir, pois hai que sempre sinalar que esas organizacións que traballan de forma colonialista tradicional teñen miles de socias e socios en Galicia e implicadas no desenvolvemento non chega a 200. Entón, creo que é importante tamén que as alternativas se materialicen en cousas tanxibles. E ben, xa agora tedes vos a palabra. Ben, despois desta exposición, bueno, sería o momento de que desde o público se fagan preguntas, porque seguramente quedan dúbidas ou cuestións que aclarar, ou inquedanzas. A ver, quen? Ah, sí. Juan Carlos. Mario, vos, intervención. Non sei se xa unha porta aberta con os grupos de axuda mutua para explicarnos un pouco máis en que consiste e, sobre todo, para aclararnos se pensas que eses grupos, ou tal como ti coñeces os contextos nos que funcionan, como inciden no campo político, é dicir, como se transforman en acción política e se esa experiencia é trasladable pues, aos contextos nosos, occidentais. Ben, os grupos de axuda mutua son unha estrategia que, como dicía, empezou a funcionar nos anos 80, a mediados dos anos 80 no sur da India, agora pois, é moi común en todo o país, que son, consiste na creación de grupos de mulleres, son entre 15 e 20 mulleres que se reúnen, digamos que o seu funcionamento, así descripción, grosso modo, son grupos que se reúnen de forma periódica, ou ben semanal ou mensualmente, que teñen sempre tres piares comuns. O aspecto económico, é dicir, o aforro e o crédito, é dicir, cada unha das integrantes aforra pois nesa reunión semanal ou mensual unha cantidade, desa cantidade faise un fondo, común, e as integrantes poden coller crédito e devolvelo a ese fondo, co cal son cartos propios que sempre están en crecemento, non? E que las poden utilizar pois, para que decidan. Despois está o aspecto social, que ten que ver co feito de que as mulleres se reúnen e tamén os grupos despois se van agrupando e federando para poñer sobre a mesa cales son as súas preocupacións colectivas e poder incidir primeiro a nivel local e despois a niveis superiores. E despois está o tema o piar político, que un pouco xa enlaza coa segunda parte da túa pregunta. O piar político é un concepto que do que eu creo se cadre o concepto do que máis temos que aprender, porque é unha visión da política que parte do pequeno cara ao grande. Eu creo que aquí moitas veces partimos do grande cara ao pequeno, é dicir, vemos a política como algo que está pois, nos partidos ou nas estruturas formais e non como algo que está no día a día. Os grupos, a concepción da política dentro dos grupos ten dous aspectos. O primeiro, concebirse como suxeito de dereitos, o cal quere dicir que as mulleres primeiro dentro do seu propio grupo entenden cales son as normas de funcionamento democrático, é dicir, todas as decisións teñen que tomarse por consenso, hai que negocialas, hai que falalas, dende que alguén pida un crédito a calquera cousa, non? Cando as mulleres aprenden a traballar por consenso neses grupos, o lógico é que leven esa cultura con elas a outros lugares e que non lles resulte aceptable, por exemplo, dentro do seu fogar, que as estruturas dictatoriais, non? Dentro da familia. Entón, é a creación dunha cultura do político dende o regular, dende esas xuntanzas e esa, digamos, un aprendizaxe do político que está sempre en progreso. E o segundo aspecto é que como grupo, outra manifestación, digamos, do político, é que as mulleres, por exemplo, moitas veces, cando empezan a funcionar, pois queren solventar problemas inmediatos, non? Pois hai unha carencia, digamos, de infraestructura ou de calquera cousa no seu barrio ou na súa aldea, entón o grupo quere solucionar este problema. Ben, teñen dúas vías.
ou elas mesmas solucionan esa carencia ou reclaman iso como un dereito. Esa é a segunda concepción do político, é dicir, que elas como cidadás non teñen por que encargarse, por exemplo, de reparar o alumeado público, senón que ten que o seu papel é o de reclamar que as instancias públicas exerzan as competencias que lles corresponden, non reclamar os seus dereitos como cidadás. Entón, eu creo que nese sentido si temos moito que aprender. O mellor, bueno, é unha metodoloxía que ten os seus intríngulis, non? Que necesita, digamos, para poñela en marcha ten unha certa complexidade cando é dende cero, porque na India levan dende os anos 80, pois é unha cousa, digamos, xa común, está incluídos nos plans de desenvolvemento, nos programas de desenvolvemento humano perdurable de todos os estados federais, etcétera. Sí que tamén outro aspecto que podemos ver da súa evolución é que moitas destas mulleres que empezaron, estamos falando sempre de mulleres en situación de pobreza extrema, porque ese é o colectivo co que se traballa, non? Nos grupos de axuda mutua, pois estas mulleres foron capaces de chegar incluso a parlamentarias. Esa transformación, digamos, de estar e esa cultura do traballo político, do traballo do común, garante moitas veces a entrada de algunhas das mulleres na política tamén informal, pero cos valores que traen detrás, porque elas, parte de participar nos grupos ten que ver con que ti xa non es ti soa, ti non podes avanzar ti soa. O concepto dos grupos de axuda mutua é que ou todas avanzan xuntas ou non avanza ninguna, e por iso todas aforran o mesmo, todas teñen os mesmos dereitos, non hai representante, é dicir, non hai presidenta nin hai funcións, pero non hai cargos, digamos, de poder, non? Eu creo que iso sí que é desexable que se transporte, porque é unha cultura diferente de facer política. Eu creo que é unha cultura de transformación. Logo, claro, a metodoloxía ten, como dicía, as súas peculiaridades xa propias, que para poñela en marcha, por exemplo, os grupos non son formados, sino que as mulleres mesmas forman o grupo mediante unha serie de metodoloxías participativas. Aquí, por exemplo, é posible traballar así en zonas rurais ou en barrios específicos dentro dunha cidade, pero claro, as mulleres teñen que ter a disponibilidade de reunirse cada semana, teñen que ter uns problemas, un perfil socioeconómico semellante, é dicir, hai unha serie de criterios que teñen que cumplirse para poder traballar coa metodoloxía. Pero bueno, creo que ainda así, a nivel de filosofía, é fundamental que empecemos a pensar que é unha alternativa viable tamén para nós. A ver, máis cuestións. A ver, antes de nada, agradezo a María, agradezo de que fale de participación política e que, bueno, nombrase tanta vez esa palabra política que parece que está proscrita nos tempos que corren, bueno, parece que se leva a cua politicismo e eso para mí, pues, o que está favorecendo é un cambio de cultivo de precisamente de outras posicións que eu, bueno, personalmente, desde a miña acción política, un combate, non? Que é a desmobilización social, bueno, esa historia de que non hai alternativa, de que, bueno, pues todo que ten que ver con política, pues é todo igual e non hai alternativa posible. Entón, bueno, agradecerche iso, porque realmente parece valente a opción que plantexas. E despois, sí que me gustaría, de todo iso que fixetes, falar de ti, porque eu li, precisamente, non hai, bueno, para fui nos mediados de Semana Santa, me fui o libro de María, de Alternativa hasta aquí, en Lino, que, por certo, falaba de Xoela, que presenta o 22 de maio no drama, de libros para que vayáis, porque é moi interesante, e ela precisamente si fai en ese libro pues, vai facendo traslacións do que é a situación de outros povos, pero traendo tamén a situación galega e a situación que estamos a vivir agora mesmo aquí. E claro, cando María fala dos grupos de axuda mutua, por exemplo, e de intentar, bueno, que se vería en práctica aquí e explica en ese libro como funcionan os grupos de axuda mutua noutros lugares que nos parecen tan lonxanos, pues, como pode ser a India ou Tamil Nadu ou outros lugares que nos pode quedar moi lonxados a nós e nos, desde a nosa perspectiva pues, de superioridade que comentaba María tamén en un seu discurso
pode parecernos que iso pues, que non vai con nós, pero eu cando vexo un caso de muller asesinada ou casos de mulleres que denuncian por violencia de xénero, ao final o que hai detrás é unha situación de económicamente de presión total, de non acceso a ser libre económicamente, de non acceso a ser libre no centro das catro paredes nas que viven esas mulleres, e precisamente os tipos de axuda mutua o que poñen en, digamos, en relación son as mulleres para sair dese tipo de situacións de prisión que viven dentro dos seus propios hogares, condicionadas pola sociedade patriarcal na que vivimos, Entón, eu creo que si sí hai esa correlación, esa necesidade, porque o estamos vivindo todos os días, o Trabajo María, bueno, máis de 30 mulleres asesinadas, que levamos de ano. Creo que si sí hai esa correlación. Eu, bueno, para falar da rapaza que se violaron en Teli, na rapaza universitaria, que volvía, se non me equivoco, un llevo de un suburbano, volvía a la universidade, eu estes días vi como compañeros, compañeras miñas da Universidade de Compostela, que estaban organizados no momento estudiantil, denunciaron que había rapazas no campus norte, bueno, no campus sur de Compostela, que non podían andar soas pola noite polo campus, porque estaba vendo, bueno, pues, estaban sendo perseguidas e houve intentos de violación. Claro, é que con esa realidade, obviamente que hai conexión e obviamente que non estamos en ninguna posición de superioridade en comparación con outros povos do mundo, todo o contrario. E creo que o ritmo que imos cada vez a cousa fose peor, porque precisamente eu creo que, en certa maneira, a sociedade está sendo cómplice de todo iso, precisamente porque a devaluación da política na que estamos caendo e precisamente, digamos, o que se está facendo desde as posicións políticas que están agora mesmo gobernando é rachar con todo o que tiñamos avanzado ata agora. E, pois, pues, a cuestión do aborto, a mí parece un retroceso absoluto. É dicir, o que xa nos anos 80, cando miña nai dicía a min, estaban en debate e estaban pensando por él, agora estamos no mesmo punto de partida. Entón, nese sentido, creo que non é, dicir, non nos é nada dos anos, discutimos todos os días. E si me gustaría atravesar eso, porque eu creo que sigue necesario, e creo que hai alternativas, pero precisamente desde a participación política. E despois, en relación ao tema de Inditex, claro, eu, como que comentaba María, cando mercas pues, das grandes multinacionais, por un lado, está establecendo o que xa conhecemos todos a nivel de explotación laboral en outros países, pero que esas multinacionais explotan traballadores e traballadoras aquí tamén. Esas multinacionais están favorecendo que o comercio local, en Lugo estamos lo vivindo, que non fan máis comerciario. O comercio local final é o que xera a riqueza e o que redistribúe a riqueza no próximo, no concreto. Quero dicir que non se dá de anoxano e a situación que estamos a vivir nun contexto internacional cada día peta na nosa porta máis de perto e estamos nos dando de golpe con que comentaba María con que era unha crise, non, era unha cuestión de sistema, para mí unha cuestión de sistema, de que o capitalismo xenera iso, que nos parecía moi anoxano nas épocas de vacas gordas que parece que son aí os países onde se morreu, que estábamos terceiro mundo, pero do terceiro mundo a día de hoxe somos nós. Para mí, a día de hoxe terceiro mundo estamos sendo nós, e isto vai, e vexo que como non se poñan alternativas sobre a mesa, como a xente non se pavide, cada vez vai máis nesa linha. Non sei se queres dicir algo. Non, xa dixetes todo a ti. Pero bueno, creo que sí que é importante, hai dúas cuestións que son importantes, unha que ten que ver co tema da participación política, que eu creo que outro pasa como cos feminismos, non? Que se transmite socialmente unha idea intereseira, digamos unha caricatura do que é. Eu entendo a política como o común, e o común afectanos a todas e a todos, é dicir, unha persoa fai política cando merca en Inditex e cando non merca en Inditex.
O sea, unha é a que camiña no mesmo, na mesma liña que o discurso hexemónico, e outra é a que intenta crear unha sociedade diferente, non? E a outra cuestión que comentabas ten que ver co imaginario. Eu creo que todas as violencias empezan no imaginario, sexa a de xénero ou sexan as violencias que exercemos cara as outras como países occidentais. Isto é algo que os feminismos teñen traballado moito, e que socialmente eu creo que as persoas pasa o mesmo que cando dicía que implicadas ten 200 socias o que sei, pois outras organizacións teñen miles. É moi fácil comunicar que faz un pozo, e a xente iso gusta, porque é o concepto da caridade cristiá de sempre. Pero cando a tua mensaxe non é construir un pozo, é dicir, tens que mirar a ti mesma primeiro, que é o que ti faz, e como te relacionas, e que tipo de sociedade estás creando no día a día, iso é transformar o imaginario tamén, como te concibes a ti mesma, como concibes as outras. Eso é o difícil de trasladar, porque a xente está moi cómoda, é como a reciclaxe, bueno, levamos ali as cousas e xa está, xa me desentendo, non? Pero que a transformación política é reflexionar sobre que implica todo iso, non simplemente facer o que me queda cómodo, non? Eu creo que a comodidade é un dos discursos máis perniciosos aos que nos temos que enfrontar no día a día. A comodidade, despois hai outra cuestión que é moi tangible, é moito máis na época actual, que ten que ver coas carencias, digamos, económicas urxentes, non? Se cadra agora podemos entender mellor, porque bueno, tamén había este discurso, houbo, e supoño que o segue habendo, de que bueno, os pobres son pobres porque son lacazáns, ¿no? Que non traballan, igual que a xente que está no paro, como din os nosos dignos gobernantes, e porque non quere traballar, bueno, ese discurso, ¿no? Ese discurso moitas veces o que está utilizando é que as persoas cando teñen que mirar pola vida teñen moi pouco tempo e posibilidades, é dicir, cando a túa prioridade é comer, pois esa é para ti a política, poder comer ese día, non? Claro, por exemplo, unha das cousas que fan os grupos de axuda mutua é provocar un pensamento máis a medio e longo prazo, que é algo que moitas veces as persoas, é algo que está estudiado, non? Unha das características da pobreza, non? De vivir en situación de pobreza. Na nosa sociedade eu creo que esa característica tamén está, tanto para as persoas que están vivindo na pobreza como para as que non, pero por outros motivos, non? Por motivos de comodidade tamén, non querer implicarse no imaginar, no, bueno, na transformación de ti, non? E do que faz no día a día, que para min iso é a política. E despois o tema do imaginario é que cando o vemos a nivel xa transcultural é tremendo, non? Como conceptualizamos as outras como bárbaras, non? Por facer certas cousas, despois na nosa sociedade parecenos normal que as mulleres esteamos todo o día cortando e pegando o noso propio corpo. Ou, bueno, pois sei que hai tantos exemplos dende a campaña esta última de Desigual, é dicir, todo ese tipo de mensaxes que están creando un imaginario. A violencia de xénero e as mortes son a punta do iceberg. Esas mortes están apoiadas sobre un discurso de impunidade, agora máis apoiado aínda polo tema dos recortes, etcétera, que ademais dos dereitos tamén se recortan os recursos. Eu escoitaba hoxe na radio que, claro, a muller que morreu hoxe, pois que morreu non, que asasinaron, tiña unha orde de afastamento ese señor, pero claro, como hai un policía para cada 60 ordes de afastamento, pois eu xa digo que deben de estar moi ocupados nas manifestacións, porque aí sí que hai, non, suficientes policías. Entón, hai esa parte, pero sobre todo a parte do imaginario, non? Cousas que a xente lle parecen ridículas e unha estupidez, como o tema da linguaxe non sexista, a visibilización das mulleres, a literatura, o cinema, etcétera, todo iso é o que ao final acaba no que acabou na vida, acaba coa vida das mulleres, non? E iso é o que nos custa. É moi fácil laiarse e dicir, ai, que van tantas mulleres asesinadas, e seguir con oso. O complicado é parar a pensar por qué, e como ti estás contribuindo moitas veces a ese discurso, e deixar de facelo, claro. Ben, a ver, máis cousas, seguro que hai. Sí, Carla. Gracias por la charla.
Me parece, é moi gratificante primeiro escoitar que máis alá do teórico pois hai accións de primeira man, cousas que se poden facer, a túa experiencia penso que así o reflexa. Pois, en segunda parte, me parece moi, moi interesante que subrayes a cuestión do imaginario. Parece que, certamente, é aí onde primeiro hai que traballar. As actuacións, ao final, tamén son un desenvolvemento desos prexuicios, desas creencias e deses valores que, na maior parte, moitas veces, están a nivel máis subconsciente que consciente, non? Entón, sí que é certo, totalmente de acordo, que é aí onde hai que empezar a traballar. Nada, unha pregunta. Primeiro, isto que quería comentarche é unha pregunta, non sei se anecdótica ou mellor é máis significativo. Un dos primeiros paneis que puseches, non recordo exactamente se era un feminismo crítico e tal, non sei se estaba como dentro de columnas propostas, ponía amor romántico. Era preguntar un pouco se podías aclarar iso exactamente que significado lle das aí ou que era un pouco o que quer dicir ali. Pois o que quería dicir con iso era para facer unha contraposición tamén con isto que conceptualizamos como movementos sociais, non? Áreas nas que estes supostos movementos nunca entran, que son sobre todo as áreas do privado, dos afectos, das relacións, non? Interpersoais, e que son para os feminismos son unha cuestión prioritaria, porque a violencia de xénero nace neses espazos. Unha das cuestións ou dos tropos que máis analizan as feministas en Occidente, polo menos, é o tropo do amor romántico, e como a visión do amor que se transmite na sociedade é a base da violencia de xénero. É dicir, esas ideas de dependencia, da media laranxa, dos príncipes e das princesas, bueno, todo ese tipo de imaginario que imos absorbendo, bueno, se poñedes calquera película hollywoodiense, pois xa podedes facer aí 4 teses de doutoramento sobre que tipo de relacións se promoven entre homes e mulleres, xa sempre falando dun contexto heterosexual, porque os outros malamente aparecen, non? Pois ese é un dos aspectos nos que os feminismos fan máis incidencia, como se establecen as relacións no afectivo, non? E critican esa serie de cuestións que, por exemplo, eu nunca escoitei falar nun sindicato deste tipo de temas, están afectando, é dicir, son a base de moitos dos problemas que existen despois a outros niveis, non? Como establecemos as relacións interpersoais, as relacións afectivas, nese caso do amor romántico e as relacións de parella, pero bueno, tamén dentro das familias, as relacións entre adultos e nenas e nenos, é dicir, son campos de análise dos feminismos que son fundamentais para a transformación social e que están sempre ausentes noutro tipo de discursos. Entón, era o amor romántico era isto. No, me queda aclarado e é certo que ese estereotipo sigue funcionando, ¿no? A publicidade sigue traballando sobre ele. Quizás o de amor romántico me parece unha expresión máis amplia para abarcar, que abarca máis que eso que queres referir exactamente, que quizás unha boa expresión pode ser, pues, quizá o modelo de príncipes e princesas. Sí, o amor de príncipes e princesas. Claro, pode ser outra maneira de decirlo, non? Sí, pero este é o termo, digamos, que se utiliza dentro dos feminismos. Sí, amor romántico. Sí, porque dentro dos feminismos hai unha corrente de estudo dos afectos que en época recente está collendo moito peso, igual que, bueno, hai moitas outras cousas, non? Pero no tema dos afectos é a reformulación dos afectos. E cando saes dos patróns de xénero existentes, que é o que hai, non? É a análise, por iso o amor romántico é o paradigma, digamos, o que se conceptualiza como paradigma das relacións heterosexuais entre homes e mulleres que se promoven nunha sociedade. Aí se chaman amor romántico. Que pode ser ese modelo de princesas ou pode ser outra cousa, porque digamos que eses modelos hexemónicos tamén teñen distintas caras. Vémolo, por exemplo, como se van transformando. Podemos ver, vouche dar un exemplo doutra cousa para que entendas, non? Cando se empezou a facer crítica, por exemplo, das películas de Hollywood, que sería o noso estándar, digamos, fílmico, ademais moi colonial pola nosa parte, non? Que temos un estándar de películas que nin sequera é producido por nós, pero bueno, se dá para outro debate. Pois
Houve un momento en que é evidente que nas películas estadounidenses comerciais as mulleres case nunca aparecen, non? E de feito fixos este o test de Bechdel, que é unha teórica que ten como tres puntos para ver primeiro se hai mulleres. Hai centos de películas nos que non aparece ninguna muller, non? Ninguna. O segundo, se hai máis de dúas. E o terceiro, se falan entre sí de algo que non sexa o protagonista, non? Isto é o test que fixo esta muller un pouco así irónicamente, non? Para ver o nivel de sexismo dentro das producións estadounidenses. Bueno, pues dentro desa crítica había unha crítica tamén aos papéis que desempeñan as propias mulleres, non sempre pasivos, sempre, bueno, que se te secuestran, ese tipo de cousas, non? Bueno, como reacción a isto, empezaron a aparecer as superheroínas, non? Mulleres tipo Lara Croft, é dicir, aí Hollywood, as mentes comerciais, dixeron, bueno, aquí hai un nicho, non, de mercado, pues vamos ver se producimos. Claro, algo que potencialmente podía, parte dunha crítica que podía ser algo rompedor, non, deses esquemas, ao final acaba encaixando dentro dos mesmos esquemas. Porque que é Lara Croft? É unha muller soa, é dicir, non está para nada relacionada con outras mulleres, un obxecto sexual, é dicir, un corpo totalmente sexualizado para, como diría Lara Mulvey, para o prazer visual masculino, etcétera, etcétera. Entón, por iso digo que o tema do amor romántico é máis amplo que a visión tradicional, porque hai, ou que entenderíamos así de príncipes e princesas, non? Porque hai formas de relación que pensamos que son moi modernas, pero ao final ela segue pasando o ferro, non? Ou seja, que abrangue máis que a iso, abrangue a conceptualización das relacións de parella, non? De relacións afectivas.